Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa primeiro informativo deste ano 2026. Hoxe venres, día 2 de xaneiro de 2026. Imos ca radio e ca televisión de Cerceda. Se queren por internet, poden seguirnos na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Imos a falarlles hoxe, venres, día 2, aínda estamos en pleno Nadal, nos últimos coletazos, quedan pendentes dentro da programación do Nadal, pois tanto a visita dos Reis Magos como a carreira San Silvestre deste próximo domingo. Falaremos tamén de as actividades culturais e deportivas que siguen a realizarse no que comeza xa este ano. Falaremos tamén do programa de envellecemento activo que leva a cabo o Concello de Cerceda, especialmente parámonos no de Aloumiños, do rexistro clave do Concello de Cerceda e do servicio de terapia ocupacional. A ITV de Turismos estará neste mes aquí en Cerceda e en canto aos deportes continúan paradas prácticamente ou totalmente todas as competicións e delo, por tanto, non temos aínda noticias, pero sí do tempo que para este comenzo do ano e agora xa para estes próximos días irá entrando unha pequena fronte que en principio non traerá importantes precipitacións. Pois arrancamos un día máis ca programación de Nadal que leva a cabo o Concello de Cerceda e que quedan pendentes varias actividades. A principal delas que queda pendente é, lembren, despois da xornada de onte de recibir nos campos da Feira de Cerceda e da Silva o ano con chocolate e con churros gratuitos que organizou o Concello de Cerceda, onde moita xente de todo o Concello se achegou ali ou ben para disfrutar ali dos chocolate con churros ou para leválos para casa. Agora queda pendiente para este próximo luns a cabalgata de Reis e as recepcións dos Reis Magos, este luns día 5 de xaneiro. A cabalgata de Reis comenzará ás 4 da tarde, se o tempo o permite, con paradas no Parque Infantil da Lousa, tamén estará no Xalo, no campo da Festa de Meirama, nos campos da Alga, na Baixa, no campo da Festa de Queixas, no cruce de Xesteda, no Adro de Rodís, no campo da Feira da Silva, en San Vicenzo e no campo da Feira de Cerceda. Un percorrido polo Concello e logo dirixiránse ao Auditorio Municipal, onde terán unha recepción sobre as 7:30 da tarde aproximadamente no auditorio. Ali estarán cos seus axudantes as súas majestades, os Reis Magos, para recoller as cartas de última hora e tamén falar con eles, todos os nenos que o desexen. Eso será, lembren, este próximo luns, día 5, víspera do Día de Reis. E antes, previamente, o Concello de Cerceda organiza a segunda carreira San Silvestre Concello de Cerceda, que vai a ser xa este próximo domingo, pasado mañán, será este día 4, este día 4 de xaneiro, será a partir das 11:30 no campo da Feira de Cerceda a segunda carreira San Silvestre, que pretende que sexa unha tradición ao longo dos anos no Concello. Haberá 3 probas dependendo das edades con 3 distancias diferentes. Recordarlles que a día de hoxe xa son 400 as persoas inscritas nunha proba que volverá a ser multitudinaria e que aínda estarían a tempo a anotarse. Decirlles que na proba máis grande, entre 15 anos en adiante, será de 4,7 kilómetros, ten un donativo de 3 euros para participar. Logo hai unha proba intermedia de 5, ou mellor dito, intermedia de 10 a 14 anos con 800 metros e unha proba para os máis pequenos de 5 a 9 anos con 100 metros. As inscripcións en ccnorte.com e ademais haberá recollida de alimentos non perecedoiros para o Banco de Alimentos do Concello de Cerceda, unha proba organizada pola OCR Cerceda en colaboración co Concello de Cerceda. E co comenzo deste ano recordámoslles que o Concello comenzaba a temporada, o curso de actividades e continúan neste ano hasta aproximadamente o mes de maio, xuño, donde preto de 1.200 persoas están inscritas nas actividades culturais e deportivas e tamén de envellecemento activo do Concello.
O Concello, polo tanto, sigue con este programa municipal que ven dende xa moi atrás, pero que cada vez, ano a ano, aumenta en participación e en oferta. Actividades culturais e deportivas e de envellecemento activo, que suman un total de 1.187 persoas inscritas, unha cifra que supón pois un novo fito na participación veciñal, consolidando o noso Concello con o compromiso coa promoción da vida activa, saudable e comunitaria. Esta é unha ampla oferta municipal. Lembren que incluyen actividades como fútbol, gimnasia rítmica, patinaxe, judo, propostas de benestar como yoga, pilates, zumba, actividades culturais ou de envellecemento activo. Hai actividades como inglés, actividades manuais, costura, cociña. Isto todo pois amplía a capacidade para atraer o público de todas as idades e diversidade nas propostas e distribución ao longo da semana. Dende o Concello destacan a elevada inscripción, que representa casi unha cuarta parte da poboación censada, e na que a xente que queira pode aínda sumarse nas actividades na que teñan aínda cupo. Máis temas. O Concello de Cerceda reforza o programa de envellecemento activo para as persoas maiores, que xa se leva facendo no 2025, pero que neste ano, no 2026, continuará o Concello de Cerceda co seu programa de envellecemento activo, unha iniciativa que ten como obxectivo mellorar a calidade de vida das persoas a medida que envellecen. Para iso desenvólvense actividades como talleres de memoria, ximnasia de mantenemento, formación en novas tecnoloxías, aprender o uso e manexo do teléfono móvil, hai obradoiros ou xa tradicionais sábados de baile, así como celebracións puntuais dedicado a eles como o Antroido, o Nadal, diferentes excursións culturais ou a festa social da terceira idade. A finalidade principal do Concello é promover a saúde física e emocional das persoas maiores para fortalecer a súa autonomía e unha estrategia integral co exercicio físico e promoción de hábitos de vida saudables. Dende a Concellería de Benestar Social que dirixe Catrina Queijo, destacan a importancia deste tipo de iniciativas. Esperen que todo o mundo se suma a elas, están a tempo a facelo en calquera destas actividades. Pois precisamente unha desas actividades é a de Aloumiños, que se celebra todos os mércores. Aloumiños é un espacio participativo para estar en comunidade, dirixido a persoas que queiran coñecer xente nova, participando en actividades e manténdose activas. Estas actividades se fan dirixidas ás persoas maiores. Hai dous turnos, hai un polas mañáns, os mércores de 9 da mañán a 10:30 no edificio do Museo do Mocho, no local social, e a outra é no local social de Xesteda, os mércores de 11 da mañán a 12:30. Para informarse ou inscribirse, poden chamar ao teléfono 698 137 821. E co comenzo do ano insistímoslles no rexistro clave. O Concello de Cerceda dispón desta oficina de rexistro clave para que calquera persoa do Concello poda obter a certificación clave e así realizar as actividades, ou realizar, mellor dito, calquera trámite coa administración a través de internet. Si vostede quere sacar o número de identificación clave, pode facelo no Concello de Cerceda. Alí, un empregado público será o encargado de verificar a súa identidade mediante un teléfono móvil e tamén ao seu DNI. Clave é un sistema que permite a identificación ante as diferentes administracións públicas cada vez máis necesario, e poden acadalo aquí no Concello de Cerceda sin ter que ir a outros lugares. Agora recordámosles que o Concello de Cerceda, en colaboración co Sergas, dispón de xa dende pasado mes de outubro, de un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soedade non desexada en persoas maiores. O programa chámase Queremos escoitarte. Vai dirixido, nun principio, aínda que espera ampliarse, aos veciños maiores de 80 anos. O Concello xa se está poñendo en contacto con todos eles, por teléfono ou presencialmente, para saber si precisan deste servicio. De algún xeito, se alguén quere chamar e falar sobre este servicio, pode dirixirse ao teléfono de Servicios Sociais, que é o 981 68 60 68, ou achegándose polas mañáns á terceira planta do Concello ás oficinas de Servicios Sociais. E por último, falámoslles da ITV de Turismo. Se vostede está pendente de pasar a ITV do seu coche, que sepa que pode facelo aquí en Cerceda, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Estarán o luns
19, martes 20 e mércores 21 deste mes de xaneiro. 3 días. Poden solicitar cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com. Xa rematamos co tempo, donde falamos de alternancia de nubes e claros para a xornada de mañán. Falamos xa do día 3 e da fin de semana, donde alternaremos xornadas de nubes e claros con posibilidad de algunha precipitación. Serán pouco importantes e si haberá suba de temperaturas. Os ventos van a ser de norte-noroeste, que traerán algo de humedade. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.